As actividades, as accións que o BNG decidiu emprender para conmemorar o 25 de novembro como día da non violencia contra as mulleres. Tedes aquí dous cartéis, non, que ilustran as actividades que imos desenvolver, e vou intentar explicarvos agora a súa contextualización, porque vedes que mentres un primeiro que está arriba pois é máis, digamos, un deseño de cartel que poderíamos chamar dentro dos típicos, non, onde se fala, onde se berra contra os recortes na protección das vítimas de violencia contra as mulleres e onde se fai iso, non, desde a perspectiva dunha muller nova feminista que sente nestes momentos pois a desigualdade, o patriarcado, a indefensión, a dependencia, a sumisión. No caso do cartel de abaixo, é un cartel un tanto especial porque é un chamamento a facer un soterramento do patriarcado simbólico. É o acto máis importante que, desde o punto de vista nacional, o Bloque Nacionalista Galego vai convocar e o que vai intentar que acuda un sector importante da sociedade galega. Ese é o que máis vou explicar, está aí tratado nese cartel a través dunha necrolóxica, a través dun elemento pois onde se fala de que persoas se soterran xunto con el e que persoas van acudir a ese cortexo fúnebre, non? Así que vou explicar, xa digo, as liñas ideolóxicas que fundamentan esta campaña, non? Como sabedes, este ano 2012 houve 4 mulleres galegas asasinadas, non, a mans dos seus homes, dos seus noivos, das exparellas das que tentaban separarse, non, en moitos casos, non. Os seus nomes son Julia, Tina, Iria e Marisol, poderían ser outros, non. Tiñan idades distintas, tiñan diferentes profesións, vivían en distintos lugares, algunha delas mesmo non vivía no país nestes momentos, tiñan distintas condicións económicas, tiñan distintas afeccións, e unha delas, sei no ben porque a coñecía moito, porque a coñecía desde que eu nacín, pintaba para deixar constancia das imaxes que ela pensaba que eran fermosas deste mundo e que era bo que coñecésemos, non? O que as unía a todas elas, a estas 4 mulleres, era xustamente a súa intención de fuxir dunha relación que as oprimía, dunha relación que as levou á tumba. Nalgúns casos había denuncia previa, noutros casos non había, había único apoio pois das amizades ou de sí propias que conseguiron pelexar, non, contra este pozo en que estaban e faleceron, xa digo, deixáronnos neste ano 2012, non? Matáronas realmente por se rebelaren contra un destino que o patriarcado xa ten marcado, xa ten definido para moitas mulleres. Cal é o destino? Pois continuar en toda a súa vida á beira dos maltratadores, non, dos seus donos, dos seus guardiáns, dos seus vixilantes. Elas foron como tantas outras mulleres do Estado español, non nos queremos deixar de lembrar diso, en outros territorios deste planeta. Igual resulta que fora deste planeta non hai violencia de xénero, oxalá. Mais foron, queríamos nos transformalas nesta actividade que formulamos, queríamos transformalas, leválas de víctimas a heroínas. Foron realmente unhas heroínas porque deron a súa vida nunha revolución permanente que o movemento feminista leva practicando desde hai décadas contra o sistema de dominación que oprime a humanidade no seu conxunto. Queremos deixalo tamén claro, que oprime tanto homes como mulleres. Por iso que queremos facer neste arredor deste 25 de novembro, pero concretamente con este acto do 24, é homenaxealas, darlles un adeus en que recoñezamos o seu valor, afirmar a súa ousadía por se oporen xustamente a estar, a continuar nesta espiral da violencia que non ten fin. Así que facémolo simbólicamente con esta festa de soterramento do patriarcado, que pon aí o patriarcado exgobernante do planeta Terra, faleceu o día de hoxe combatido polo movemento feminista. Descanse para sempre, non? E co patriarcado soterramos, como podedes ver, se continuades lendo, non, e despois cando a difundamos xa os cartéis en todas as comarcas e tamén a través das redes sociais, co patriarcado tamén soterramos pois as súas fillas, a violencia de xénero, a sumisión, a invisibilidade, a súa irmá, a linguaxe sexista, os seus irmáns, os micromachismos, os seus veciños, o heteroxesismo, as súas fontes, a conferencia episcopal, a división sexual do traballo, a familia, o androcentrismo, os seus cómplices, un sinfín de cómplices e de beneficiarios, non, deste sistema patriarcal que lle pedimos á sociedade galega que continue a nomear. O que facemos é un chamamento para que a sociedade galega máis rebelde, máis combativa, todo o movemento asociativo, todo o movemento feminista, todas as persoas sensibilizadas
sensibilizadas con esta cuestión que acudan, non? A este acto que, como ben pon, non, pois ao final da necrolóxica vai ter lugar o sábado 24 de novembro, coa intención tamén de reservarmos o día 25 para apoiar todas aquelas concentracións, actividades, accións, manifestacións que se fagan desde fora, desde outros ámbitos. Así que decidimos reservar isto o sábado día 24 de novembro, un acto que queremos tamén desta maneira insistir en que o día non é únicamente un, senón que todo o mes de novembro debe ser un mes de loita específica, de reivindicación sobre esta cuestión central, e que ademais debería tamén atravesarnos durante todo o ano. O acto, o soterramento, o cortexo, vai sair ás 12 da mañá deste sábado 24 de novembro da Praza do Toral, e aproximadamente unha hora despois, a unha, chegar ao cemiterio do Parque de Bonaval, onde imos celebrar, e insisto nesta palabra, celebrar, moitas veces dice celebrar e non se quere decir celebrar, pero aquí sí, o merecido enterro. O cortexo non vai ir de loito, o cortexo que pedimos á sociedade civil é que vaya de festa, é unha festa rachada, acompañada de música, acompañada de cores, para darmos testemunho dunha nova era en que o patriarcado desaparece. Así que esta homenaxe, o que quere ser un acto cívico, un acto aberto, un acto plural, onde todas as persoas, todos os grupos que decidan acompañar o cadáver do patriarcado e con el soterrar tamén a toda esa rede, todo ese entramado que favorece este sistema patriarcal, que favorece justamente ese sistema de dominación, a que poidan ali expresarse. Nos imos, pois, deixar que ali que digan o que queiran, que sinalen a súa ledicia, que indiquen que significado tería públicamente este día histórico. Así que eu quero facer particularmente un chamamento especial, quero que pido vos tamén que así o transmitades a moitísimas mulleres, a moitas persoas que hoxe non están organizadas no BNG, da igual que en algún momento que os tiveron ou que nunca os tiveron, mas que concordan co espírito desta iniciativa, que partillen este día de festa da loita feminista, non? Hai aquí, como noutros ámbitos especiais, o que é necesario é moita unidade, moita clareza e moita rotundidade para enfrontar un terrorismo que moitas veces os poderes públicos e as administracións non recoñecen como tal e non atacan de maneira radical. É un terrorismo que moitas veces non se trata desa maneira, non se recoñece, non, como algo que debe ser abordado desde todas as instancias. Así que, insisto, non, esta é unha idea que a min que vos quería transmitir, que este acto, aínda que sexa promovido de maneira inicial pola Comisión Nacional de Acción Feminista do BNG e asumido polo colectivo do BNG no seu conxunto, non, é un acto que pretendemos que non sexa únicamente, exclusivamente do BNG, nin moito menos, senón que sexa fundamentalmente da cidadanía indignada contra este sistema de opresión, da cidadanía que sabe que o problema da violencia non está na crise económica. Esa non é a cuestión central, aínda que é certo que a crise económica paraliza moitas respostas, respostas que xa estaban en marcha, respostas que estaban comezando a dar froitos. E é certo tamén que a crise económica pode agudizar a indefensión de moitas mulleres vítimas de violencia de xénero. Así que, neste sentido, tendo en conta isto, tamén queremos aproveitar, como non, esta campaña, este momento, para denunciar os recortes na protección das vítimas da violencia, non, como estamos a facer xa a través dunha moción que presentamos nos concellos deste país, en numerosos concellos que presentamos ou que imos presentar nestes días ao longo deste mes, e tamén en actos comarcais que se farán sobre esta cuestión, sobre a cuestión das recortes, non, na protección social ou sobre o tema específico e concretamente da violencia. Isto é a cuestión tamén que simplifica, pois, outro cartel, non, que tedes en riba, non, e que tamén se vai distribuir por todo o país, non? Xa finalmente, antes de dar paso ao portavoz nacional e despois ás preguntas que queira desfacer, non, sobre estas cuestións, todo o mundo pode pensar que hai moitas citas que nos últimos meses que nos fan que saiamos á rúa, moitas, non? Onte houve unha importante e había un lema, non, na manifestación de Santiago de Compostela, non sei se en máis sitios do país, pero nesta que é o que eu fun, había un lema que tiña moitísima forza, non, que foi moi comentado, non, despois da manifestación. O lema dicía: só falta que nos quiten o bailao, non? Non sei se o viste, se o recolleu a prensa ou non, que non tiven ocasión de ver aínda hoxe, pero era só falta que nos quiten o bailao, non? Pois nós, co mesmo espírito, fixadevos que convocamos neste caso un acto do 25 de novembro, pero un acto festivo, un acto lúdico, co mesma idea, co mesmo espírito, para decir que o que lles doe realmente é a nosa alegría, a nosa capacidade de rir, a nosa vontade de vivir fora do sistema patriarcal. Eso, justamente, que o movimento feminista leva facendo tempo, é a que explica
xustifica é a causa, non, deste chamamento festivo a facer, neste caso, un cortexo, non, de soterramento do patriarcado. Así que para nós esta ten que ser unha cita moi importante, unha cita moi relevante para a cidadanía galega, insisto, facemos ese chamamento a que acuda, a que veña a este acto, a que poida falar, a que poida expresarse libremente, porque o certo é que sen o feminismo e sen o soterramento do patriarcado non vai ser posible unha transformación radical deste mundo cara a outro mundo máis xusto e cara a outro mundo máis digno. E iso, unha parte fundamental diso é homenaxear, recoñecer, celebrar, xa digo que como heroínas, non, as persoas, as mulleres que perderon a vida, neste caso, exemplificado nestas 4 galegas, non, que poderían ser pois outras calquera, non? Obrigada e xa lle deixo paso a Guillerme. Bueno, bons días a todas e a todos, brevemente, porque a compañeira Goretti San Martín trasexou caídamente, no, as liñas mestras da campaña e da posición política que ten o Bloque Nacionalista Galego frente a este problema absolutamente tremendo da violencia machista, do patriarcado e en concreto os actos que van a xirar alrededor do 25 de novembro, non? Evidente que a violencia machista é un problema enquistado socialmente, que é necesario seguir denunciando, combatindo e dende logo poñer medios eficaces para ilo erradicando, non? Dende logo, medios eficaces son o combate social, por suposto, onde temos que participar activamente mulleres e homes. Os homes tamén temos que incorporarnos activamente a este combate social, tamén as administracións e os grupos políticos, non? Me parece que a estas alturas, en fin, que aínda non teñamos noticia de que o Partido Popular teña expulsado o señor Castelao Bragaña das súas filas por unhas declaracións que non deixan de ser terrorismo contra as mulleres, pois tamén revela, verdad, unha, en fin, unha situación de compromiso de algúns grupos políticos para, en fin, non compromiso mellor na erradicación de un problema tan importante como que estamos a vivir, e iso tamén ten, verdad, consecuencias, en fin, desde o punto de vista dos recursos que a administración adica pois a combatir este drama e que hoxe sabemos todos que, bueno, se están reducindo, non? Tamén é certo, e así o decía Goretti, recursos e acción social máis necesaria nun momento como actual de crise económica, onde o paro feminino está absolutamente disparado, onde as mulleres xa sempre, no, pero nun contexto de crisis aínda peor, teñen que ocupar os peores empregos, cos peores salarios, e iso reduce claramente a súa posibilidad de independencia, verdade, independencia para poder afrontar a veces situacións absolutamente intolerables, inaguantables como as derivadas da violencia machista. Resumida, o Bloque Nacionalista Galego pois queremos contribuir modestamente con o noso grao da area, bueno, pois a seguir denunciando este problema que sigue estando aí, que é real, que efectivamente sigue provocando un número inaceptável de asesinatos de mulleres ano sí e ano tamén, e polo tanto, bueno, contribuir desde o punto de vista que decía, que explicaba Goretti, ¿no? Naturalmente, pois no plano institucional, dando debate nas institucións e na rúa tamén, pois, fomentando alternativas, bueno, pois, na dirección de facer verdade iso que decimos. Hai que combatir socialmente este auténtica lacra, este auténtico terrorismo contra as mulleres.